Por segundo ano consecutivo, Galiciame quere fomentar a investigación científica da atrofia muscular espiñal. O estudo desta doenza é aínda moi escaso. A bolsa pretende afondar nela e mellorar a calidade de vida daquelas persoas que a teñen que vivir na súa pel. Nesta segunda convocatoria, o abano ábrese para diferentes campos de estudo. Todas as persoas que teñan relación con nós, dende un fisioterapeuta, un neumólogo, pois un traballador social, pois se poida un profesor, se poida presentar a esta beca. Este ano queremos abrir un novo camiño, sobre todo para que repercuta en corto plazo de tempo na nosa calidade de vida. A bolsa está dotada con 40.000 euros, 10.000 menos que no pasado ano. Eses cartos foron recadados polo colectivo a través de diferentes iniciativas, xa que non conta co apoio do sector público. O proxecto ou proxectos gañadores daránse a coñecer na quinta gala benéfica a prol da AME, que terá lugar en Cambados a comezos de decembro. Son 40.000 euros que, depende do que nos entre pola porta, se van a repartir. Se hai un proxecto que o xurado di que se destinan eses 40.000 euros a eso, pois será para iso, pero non descartamos que o mellor poida ser 2 ou 3 proxectos diferentes. Pero o Concello de Cambados, o traballo de Galiciame, en concreto do da súa presidenta, é digno de recoñecemento. Temos que agradecer de novo a Merchi a súa solidaridade e que siga loitando e o seu esforzo e todo o seu traballo incansable, que sabedes que é un traballo diario para poder mellorar pois a vida de tantas persoas, sobre todo, sabedes, de nenos e nenas. Sempre digo que Merchi é un anxo da garda, é certo, é o anxo da garda de todos eses nenos e nenas. A presidenta de Galiciame anunciou ademais que a partir deste mércores pasará a formar parte do Consello do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago en calidade de asesora. Contará con voz e voto a hora de implementar medidas que se traduzan nunha mellora da calidade de vida daquelas persoas que padezan a enfermidade. Galiciame tamén se vai incorporar en breve ao Consello do Sergas.